Cápsulas solidarias. Xa abre o día Letras Galegas no ano Carballo Calero. A alborada da lingua, xuntos nun novo renacer. Xa abriu o día, non esperes en máis a que sexa un bo día, depende de ti que o sexa. Xa abriu o día, pensar e falar en galego unha necesidade, sentir en galego unha arte, vivir en galego un agasallo. Xa abriu o día, recoñecemento aos nosos maiores, comprometidos cos nosos pequenos, solidarios cun pobo. Xa abriu o día, orgullosos da nosa identidade para desfrutar da nosa cultura e dunha maneira de estar e de entender o mundo. Xa abriu o día, xuntos na alborada da lingua. Nesta Semana Grande das Nosas Letras, a Fundación polo Desenvolvemento Humano e Social de Galicia, Familias Mundi, a Universidade Internacional Liber Cuaré e a Xunta de Galicia convidáronme a participar na iniciativa Pílulas Solidarias. O reto non é doado cando se trata de escoller 3 ou 4 títulos da narrativa galega que marcaron a primeira década deste século. Escolmar sempre é difícil e inxusto, pero sabendo iso de antemán, quixeno ver como un exercicio de reflexión, porque os anos pasan e o certo é que hai sempre libros aos que volves, aos que queres volver, que segues a recomendar e que están sempre á man. Hai 2 décadas saía do prelo As rulas de Bakunin. E certamente, como cantaba Gardel, 20 anos non son nada, pois esta novela de Antón Ribeiro Coello segue a gañar lectores e lectoras ano tras ano. Así o din os case 20.000 exemplares vendidos dende a súa saída. Certo que o seu autor segue a publicar cada novela con enorme éxito e nestes momentos estamos a agardar O paraíso dos inocentes, coa que ven de gañar o premio Torrente Ballester. Ribeiro Coello xa adiantou que terán en común a guerra, aínda que distintas guerras, como tamén estaba en Laura no deserto. Volvendo a Rulas, é a historia do vello anarquista Camilo Doldán. É a vida del que vai tecendo distintos fíos históricos, psicolóxicos, sociais, para facer unha novela que non é de bos e de malos, senón de homes e mulleres que se ven atrapados por unha realidade atroz. Na etapa final da súa vida, Camilo Doldán repasa a súa existencia, a infancia marcada polo avó tamén anarquista que emigrara a Arxentina, a Segunda República, o 36, a dureza do cárcere, a salvación dos libros ou do libro, o exilio en Uruguai, pero tamén está a relación coa súa muller, Rosalía, a súa rula, a que escribe cartas que nós lemos en capítulos alternos, e tamén está a relación co seu neto. E todas esas historias vanse tecendo cunha estructura imbricada que casa capítulo a capítulo a pesar dos saltos temporais. E esta é unha das características da escrita de Ribeiro Coello, o ben que traballa a estructura das súas novelas, con marxe para que as lectoras teñamos un papel cómplice de ordenar a historia, de ir encaixando as pezas de todas as voces, esas voces que van dende o narrador omnisciente, o protagonista, falan tamén os anarquistas, que en realidade non nos deixan nada para sí e sentimos dende o sufrimento dos presos ata a dozura e a compaixón pola tía Lola. E supoño que en calquera escolma da narrativa galega pois ten que estar Agustín Fernández Paz. Escollín este libro, O único que queda é o amor, un título que sae despois da lectura de Neve, do Premio Nobel turco Orhan Pamuk, e con estes relatos que tiveron vida por separado e que despois confluíron neste libro, co que gañou, ademais, o Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil,
Pois Agustín fálanos dun tema universal como é o amor. Este é un libro fronteira, dicía el, porque o poden ler dende os adolescentes ata calquera idade. O tema é universal, é o amor, e quizáis por iso está traducido a linguas tan dispares como o coreano. E si, son historias que falan do amor, do desamor, do amor frustrado, de amores que se descobren, do amor que permanece despois da morte, dos primeiros amores, do paso do tempo que pode supor o paso do amor ou non, de outros amores tamén, como pode ser o amor polos libros ou as librerías, pola literatura, o amor enfocado dende moitos ángulos, dende a esperanza, dende a perda, dende a tristura. E si, Agustín, con este libro e estas historias, chéganos ao corazón, que é como el entendía a literatura. Por iso non importa o tempo que pase, que volveremos sempre ao refuxio da súa escrita, como tamén volveremos aos libros de outra autora que tamén xa nos deixou, que é Begoña Caamaño. Esta primeira novela, publicada en 2009, Circe, o prazer do azul, convertía nunha das voces máis singulares, máis excepcionais da literatura galega. As súas novelas teñen a mirada que ela posuía, unha mirada feminista e comprometida, unha mirada que volve aos mitos para darlle unha volta dende a perspectiva de xénero. Nesta historia, de feito, revisitamos unha das grandes materias da literatura, a Guerra de Troia. Non obstante, Begoña Caamaño non o fai dende a perspectiva do heroe de Ulises, senón das mulleres, da súa amante, Circe, e da súa esposa, Penélope. Esta odisea é nos contada a través das cartas que ambas se escriben mentras Ulises está con Circe na illa de Ea. Mentres a súa muller, Penélope, o seu fillo e todo o seu reino non saben se está vivo ou morto. Por iso Penélope agradece as misivas e pouco a pouco nace entre elas unha relación de amizade, de sororidade. Esta é unha novela que nos fai reflexionar sobre o amor, sobre a dor, sobre o odio, pero tamén sobre a posición das mulleres dende ópticas diferentes e ademais está escrita con intensidade, cunha linguaxe escollida que retrata unha época e unhas personaxes. É unha fermosura de novela que segue a ser sobrecolledora nunha segunda ou nunha terceira relectura. Sen dúbida, Begoña Caamaño segue a ser un dos referentes da narrativa galega. E para pechar con esta escolma, escollín este libro de 2010 dunha autora que en cada proposta nos sorprende, que nunca escribe nada similar ao anterior, pero que ten unha voz inconfundible, marcada pola súa brillantez na escrita, pola súa preocupación das vidas que non son doadas e tamén polo lirismo da súa prosa, aínda cando fala de temas realmente moi duros. Yolanda Zúñiga deuse a coñecer pouco antes cun libro de relatos sobre tamén a precariedade, Vidas Pósit, que tivo un gran éxito, e logo esta periferia coa novela que gañou o Premio Xerais, e lévanos máis alá en moitos aspectos, porque pasamos do relato breve e contido a unha novela longa e profunda que esculca a parte máis sórdida, máis ruín da sociedade. A autora introdúcese nas favelas de Sao Paulo e a experiencia duns meses alí marcouna e marcou tamén esta trama. Son as vidas de Luciana e Brown que se cruzan e cruzanse a droga, o consumo de crack, a violencia, o narcotráfico, uns personaxes que só teñen esperanza no fútbol e no entroido. A periferia dunha cidade enorme como Sao Paulo, con máis de 12 millóns de habitantes, non deixa de simbolizar o propio mundo, onde sempre estamos nas marxes, aínda que moitas veces cremos que somos o embigo do mundo. Esta novela translingüística é innovadora non só polo emprego das linguas, tamén polas referencias ao rap, a bossa nova, a tradición musical brasileña. Son 500 temas en 500 páxinas, polo que permite lela cunha banda sonora de denuncia creada moi conscientemente como todo o que fai Yolanda Zúñiga.
Nos agradecementos á autora, lémbrase de Google, de YouTube, de Internet, que tamén axudaron a construir a ficción, unha ficción que é a vida moderna, a vida urbana, a vida do século XXI de moitas persoas en moi diferentes lugares do mundo, porque a violencia, a pobreza, o narcotráfico tamén forman parte da globalización e a periferia de Yolanda Zúñiga non deixa de ser centro de reflexión para construir un mundo mellor, como tamén está na súa última novela Natura. E entre tantas recomendacións vouvos deixar cunha pílula de literatura, cun fragmento do único que queda é o amor de Agustín Fernández Paz. Fascinouna sobre todo a sección dedicada á poesía, uns amplísimos estantes que ocupaban unha boa parte de parede do fondo, ateigados de títulos e autores que os seus ollos percorreron con emoción. Gustáralle dende sempre, aínda que era unha faceta da súa vida que nunca se atrevera a compartir con ninguén, nin durante os estudos na universidade, nin moito menos nos traballos que tivera. Rapunzel, na súa soidade, entretiña o tempo deixando soar a súa voz doce. Iso era para ela a poesía, a canción que lle permitía sentirse viva, como un vicio ou paixón secreta que axudaba a non caer na desesperanza. Nesta Semana das Letras, pois que sigan os vicios e as paixóns pola literatura que sempre dá lugar á esperanza. Desexo-vos moi feliz Día das Letras e moi felices lecturas. Ricardo Carballo Calero é unha figura moi importante para as letras galegas, moi especialmente para o que son as letras galegas da segunda metade do século XX. Por moitos aspectos. Pola súa biografía, porque é un home ben sellado ao galeguismo e a loita pola identidade nacional de Galicia ao longo dese período, moi principalmente antes da Guerra Civil, militante do Partido Galeguista, e tamén pola súa dimensión como creador literario, como crítico literario, como investigador, como profesor. Por tanto, estamos diante dun personaxe, dun persoeiro que ofrece moitas caras e moitas posibilidades de estudo e de coñecemento, que é unha proba da súa riqueza intelectual. Como profesor, deixou unha forte pegada nos seus alumnos, tanto no período onde exerceu a docencia no Colexio Fingoi, no que chamamos o período da resistencia interior, do exilio interior, despois de ser condenado pola súa participación na Guerra Civil no bando republicano e impedido de exercer ningún cargo público, el que era funcionario no Concello de Ferrol naqueles momentos, pero que non puido exercer a docencia oficial ata a súa época como catedrático xa na Universidade de Santiago de Compostela a partir do ano 1972, que inaugura a primeira cátedra de Lingüística e Literatura Galega e forma a varias xeracións de estudantes, entre eles quen lles fala. Eu fui un alumno do profesor Carballo Calero nesa universidade. E como profesor, a pegada que deixou en nós, ou polo menos en min, foi quen ordena o coñecemento. Un profesor encende, prende a curiosidade nos alumnos. Un profesor é aquel que é quen de presentar a información ordenada, sistematizada, para que o alumno poida comprender a realidade. E cando ele explicaba lingua e literatura galega, estaba tamén explicando o país. Estaba contando os momentos de esplendor e de decadencia, de abalo e de valo, decimos nós, da lingua, e un pouco a crónica da lingua e da literatura galega cos seus momentos de esplendor na Idade Media, por exemplo, no resurdimento literario no século XIX, era a crónica tamén do crecemento, da realización plena dunha sociedade, dunha cultura, fronte a outros períodos de silencio, de escravitude, de valo,
como é, por exemplo, os chamados séculos escuros ou como foi a dictadura de Franco, onde Carballo Calero forma parte daquel grupo de resistentes que no interior manteñen o lume da esperanza. El era un home vencellado ao Grupo Galaxia, onde está Ramón Piñeiro, Francisco Frande de Riego, Xaime Isla Couto, Domingo García Saber, Álvaro Cunqueiro, Eduardo Blanco Amor, que viñan tamén do exilio, pero, bueno, aquel grupo é o que mantén viva a esperanza dunha continuidade para que non se perdera o fío que se sementara e a semente que se deitara nos primeiros anos do século XX e xa dende o Rexurdimento. Como creador literario é un poeta exixente, culto. A lingua de Carballo Calero é unha lingua culta, é unha lingua traballada, é unha lingua que ven na tradición literaria do galego, dende a Idade Media ata os nosos días. É unha crónica, todos os seus libros de poesía, é unha especie de diálogo consigo mesmo e ca circunstancia que lle toca vivir. É a partir desa circunstancia como o lector vai viaxando pola súa propia poesía. Como dramaturgo escribiu obras sobre todo pensando nos rapaces. Hai unha dimensión didáctica importante na súa produción para a representación escénica, porque como profesor no Colexio Fingoi en Lugo elaborou a Farsa das Zocas, por exemplo, elaborou unha chea de material para que os alumnos e as alumnas puderan acceder á expresión creativa en toda a súa dimensión e tamén a expresión na lingua galega, adaptando mesmo obras de teatro de fora da nosa cultura. E despois, como narrador, para min ten moita importancia Escorpio. Escorpio é unha novela do ano 1987, publicada no ano 1987, pero é unha novela onde el recrea toda a súa biografía e a biografía da súa xente. A través dos distintos personaxes de Escorpio, o lector pode ver as vicisitudes daquelas persoas que sufriron un tempo histórico duro, difícil, cas súas frustracións e cas súas esperanzas tamén. Como historiador da literatura, ele é autor dunha obra xigantesca. Probablemente a dimensión máis grande de Carballo Calero até o punto de ocultar outras. A historia da literatura galega contemporánea publicada por primeira vez no ano 1963 é o resultado dun esforzo intelectual inmenso, en colaboración con aqueles compañeiros de Galaxia, os que facía referencia antes. Un deles, Antonio Fernández, era o propietario do Colexio Fingoi, que é quen o acolle a él nese período entre 1950 e 1965 en Lugo. Pero nese tempo é cando el vai construindo esa xigantesca historia da literatura galega contemporánea que vai dende a época da francesada, da guerra contra os franceses, en 1808, os primeiros textos en galego impresos, e que chega ata 1936, esta xeración da Guerra Civil. É un esforzo inmenso e, ademais, está cheo de erudición, de precisión, de exixencia documental, de espírito crítico, cunha atención grande, sobre todo, ás tres grandes figuras do Rexurdimento, que é Rosalía de Castro, Eduardo Pondal e Curros Enrique, sobre todo, pero tamén a todas as xeracións posteriores que el, como dixen antes, falando da súa condición de profesor, vai ordenando e sistematizando, de tal maneira que os lectores desa historia da literatura galega contemporánea, que aínda sigue vixente e que sigue sendo extraordinariamente útil, eu sigo a consultando, verán non só a precisión documental e a exixencia documental, non improvisa nada, non fala de oídas en ningún momento, sino que sistematiza, organiza, xerarquiza, digámoslo tamén, o que é a produción literaria. E, sobre todo, el decía unha cousa que é moi importante. Abordei a historia da nosa literatura como se abordase a literatura grega, a literatura alemana, a literatura italiana, a literatura francesa, calquera grande literatura, coa mesma exixencia, ca mesma disciplina,
co mesmo rigor e ca mesma obxectividade. Por tanto, esa dimensión de historiador da nosa literatura e tamén de crítico literario cunha atención especial á obra de Rosalía de Castro, hai que dicilo, é outro dos aspectos importantes a salientar. E depois está a súa dimensión como estudoso da lingua. El, no ano 1966, publicou o que denominou a gramática do elemental do galego común, que foi a nosa primeira gramática para os estudantes que chegamos á universidade con o noso galego agastrapado e ventureiro das distintas zonas de Galicia. Pois atopamos a sistematización desa lingua a través dun discurso lingüístico sistematizado, como dixen antes, nunha gramática que el logo, ao longo da súa vida, foi tamén revisando e actualizando, achegándose ás formulacións que a partir do ano 1981 realiza, que é o achegamento á ortografía portuguesa. El consideraba que a lingua galega tiña un futuro na medida en que se aproximase ao portugués e que bebese do portugués e que atopase no portugués a súa raíz histórica. Hai posicións que son discutibles, que son matizables, hai, ademais, hoxe estudos arredor da lingua e da filoloxía galega que, en certa medida, tamén poden revisar estes posicionamentos, pero a figura de Carballo Calero sigue sendo unha figura enorme. E a Real Academia Galega o que fixo, incorporando o seu nome á nómina de persoas ás que se dedica o Día das Letras Galegas, o que fixo foi unha cuestión de xustiza.